O Pazo de Mugartei acolleu hoxe a entrega dos premios da 32ª edición da Cata de Viños de Galicia na denominación de Orixe Rías Baixas. Na categoría de denominación de Orixe Rías Baixas entregáronse 3 galardóns. O acio de bronce branco foi para Davila, de Adegas Valmiñor, o acio de prata para Noelia Babelia, da Adegas San Salvador de Soutomaior, e o acio de ouro a Davide, de No Turismo Acha. Moi contento, moi satisfeito e, pois, bueno, un pouco un recoñecemento ao traballo que se fixo durante todo un ano, en especial as dúas persoas que están ao frente da adega traballando todos os días, que son María e Davide, a verdade que o mérito é deles. Na categoría de viños de colleiteiro e pequenas adegas, o acio de ouro branco foi para a Lagarda Cachada de Ricardo Abal Padín. Por outro lado, Vicios da Viña Almirante foi o galardoado co acio de prata branco dentro dos viños de elaboracións con madeira. Sobre todo isto é unha labor, pois, eu son o representante, pero é unha labor familiar, de feito, pois, quería que estuvera aquí tamén meu pai, pero por problemas de aforo, pois non pode ser, pero desde meu pai e miña nai, que son os que nos inculcaron un pouco a seguir coas raíces, pois aí estamos, tirando para diante. Isto válenos para consolidar un pouco, non? É un reforzo para ver que se poden facer cousas distintas tamén e con éxito, sí. En último lugar, Terra das Orei levouse o acio de bronce branco na categoría de viños de colleitas anteriores e Gundian Alvariño Brut da Adega Valdés o acio de ouro en viños espumosos. Unha oportunidade para en este ano tan difícil, pois darlle as gracias aos hosteleiros que apostan por o viño, por seguir a dar a catar os nosos viños e as familias que este ano recuperaron algo máis o que é a cultura de beber viño nas súas casas e transmitilo ás novas generacións de que beber viño tamén forma parte da nosa cultura. Eu animo a probar a xente os espumosos de Alvariño porque para min e para a xente que o proba do mellor son moi superiores ao resto dos espumosos que hai en España. O presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas quiso poñer en valor o traballo de todas estas adegas para conseguir uns viños dunha alta calidade. Cada vez hay más elaboraciones distintas, cada vez la gente apura más en el uso de la tecnología para elaborar cosas distintas, innovación, desarrollo, para competir en el mercado. El mercado es muy difícil, muy complejo, más en estos tiempos que vivimos, y este tipo de elaboraciones especiales pues están dándonos una notoriedad muy importante, muy grande. A identidade do mellor viño branco e do mellor viño tinto da nosa comunidade neste ano 2020 darás a coñecer este xoves en Santiago de Compostela. Ali tamén se entregarán os potes desta edición as mellores augardentes e licores tradicionais. O evento terá lugar na Cidade da Cultura e poderá seguirse vía streaming.